Ola, moi boas, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todo o mundo que ande por aí, se hai xente xa conectada, creo que xa hai algún Gondicherry, por lo menos. Está aquí ao meu lado. Hola. Aquí teño o Gondicherry á miña esquerda. Moi boas, Ojo Rojo, que tal? Boa tarde. Moi ben. Encantado de que vos pasedes por aquí, pola miña canle de Twitch. Está aquí o Gondicherry ao meu lado, que hoxe comenzou o colexio, foi o primeiro día de escola. Para min tamén, así teño un poquinho a voz como a teño. Aí está o Gondicherry, Diciendo hola. que hoxe empezou terceiro de primaria, así que o primeiro día en terceiro de primaria. Moi boas, Daniel, que tal? Moi ben, fantástico, Daniel, que tal? Como levamos ao comezo da tarde? Todo ben por aí? Moi ben. Pois hoxe, alégrame tamén que aquí tamén saindo de traballar agora mesmo. Agora mesmo sais de traballar. Ajá. Moi ben. Pois nada, agora descansar un poquinho do traballo, recuperar forzas e aproveitar un pouco a tarde para facer outras cousas. Esa é unha das razóns tamén polas que eu fago isto do Twitch, tamén como pasatempos. Teño a voz así un pouquiño ronca de primeiro día de escola tamén, de berrar un pouquiño de máis, de non estar afeitos, e teño a voz así un pouquiño tomada. A min tócame toda a tarde, así que Ojo Rojo traballas pola tarde. Pois, ben, a verdade é que o meu horario que sempre fago normalmente a estas horas, ás 4:30, os xoves, vou tratar de facer os xoves de 4:30 a 6:30, e despois fago de espectador dos outros directos de Daniel, que fai sempre tamén moitas cousas de charla que están moi ben, ou cando está co Eurotrack, que tamén aí botamos unhas risas de vez en cando, e despois noutras canles, pero eu normalmente estou a esta hora transmitindo. Despois, pola tarde, facemos outras cousas. E cun rapaz aquí de 8 anos, pois tamén hai que facer outras. E hoxe, como puse no Twitter e poño aí na descripción do directo, quería probar a xogar algúns dos mapas que estou facendo en GeoGuessr. Son mestre de primaria nunha escola aquí de Vilanova de Arousa, aquí no Salnés, cerquiña de Vilagarcía. Son mestre de primaria desde hai prácticamente 20 anos. Tamén son xornalista, traballei como xornalista antes de ser mestre. E aí temos a Gondicherry que anda poñendo aí cousas tamén no chat, porque teño aquí ao lado. Sí, Ben, es que quiero probarlo. que está probando. Hai que probar as cousas, pero a ver se funciona, tens razón. Funciona? Sí. Funciona o chat, moi ben. Vale, pois temos o chat que será aberto. Estiven estes días facendo mapas novos, sabedes que isto é un dos meus hobbies, que é andar facendo mapas en GeoGuessr para despois aquí probalos e compartilos un pouquiño no chat Guessr. E os mapas de hoxe tratan sobre o Celta de Vigo. Está aquí Daniel, que é deportivista, hai que facer un día tamén o mesmo. Os mesmos mapas podense facer perfectamente do Deportivo tamén, por suposto. Empezamos mal. Pero bueno, mira, por menos que a mellor vale como idea o do Celta para facer outro igual do Deportivo. Porque veredes de que tratan os mapas. Son dous mapas. Teño máis mapas, xogamos estes, a mellor depois temos tempo para ata 6:30 para xogar algúns outros. Teño uns cantos mapas afeitos. E estes últimos mapas do Celta son Aquí xogou o Celta, que a verdade podese facer outro do Aquí xogou o Deportivo, que son estadios ou ubicacións de vellos estadios onde xogou o Celta fora de España, en partido oficial. É dicir, partidos da Copa da UEFA, da Europa League ou da Champions, cando xogou a Champions. Son, ubicacións deses sitios. A verdade é que eu, facendo o mapa, sendo celtista, como son, facendo o mapa,
Hola, que tal, Gamer? Idoso 13. Este só vou saber a todos, sí. E se fose en dos campos onde xogou o Deportivo nesas temporadas de principios deste século, pois tamén, seguro, non? Eu sendo celtista, a verdade é que facendo o mapa, en algúns sitios, nin me acordaba de que o Celta xogara neses campos, sobre todo nas primeiras roldas da Copa da UEFA, non? Naqueles anos. E a verdade, hai sitios que nin idea, fun buscando a ubicación, pero realmente nin me acordaba de que xogara. Noutros sí que foron partidos máis que quedaron un poquinho máis na nosa memoria. Entón, se vos parece, podemos empezar xogando este. É unha pena que non andei por aí Puskis Celta, que, bueno, se hai un celtista en Twitch aí acérrimo e Puskis, seguramente a mellor ven despois. Se tal, podemos botar un par de partidas. Hai 36 localizacións. En esas 36 localizacións, como vos digo, están non todos, porque hai de algúns lugares que non é fácil atopar, porque non hai cobertura, en algúns lugares, sobre todo a Europa do leste, pero prácticamente todos os estadios onde xogou o Celta neses partidos oficiais. Imos darlle e probamos. Bien, dos, Minecraft. Probas tamén Wendy Cherry, sí? Wendy Cherry tamén vai xogar. Xogamos os que estamos, a ver Sí, como nos ya sai. tengo ahí puesto, ya tiene que ser. Moi ben, mira, Claro, pedía o Puskis, el Puskis xa xogou, o Puskis Celta xa xogou unha partida, xa probou, xa se adiantou, xa fixo os deberes antes. Vale, no time limit, poñemos no move e imos darlle, a ver, son estadios vistos desde fora. Estadios vistos desde fora. E empezamos con este, a ver que pistas temos para poder identificar o estadio. Eu teño a cousa bastante recente, porque ainda o fixen estes días. E, bueno, unha boa pista quizáis isto, o escudo. Vamos a ampliar aquí. Non se aprecia moito máis. Pero, bueno, hai algunha pista de en que lugar pode ser este estadio. Vamos ver aquí no letreiro tamén. Parece que hai aí un texto. Deste lado, pois non temos moita máis pista. Vou facer o 360 completo. E o que temos. Neste estadio xogou o Celta en partido oficial. Aunque vaya a ser un poco de ruido, pero... Que pasou? Es que necesito esto. Damos aí 2 minutiños para que marquedes os que querades xogar. Es que yo ya marqué. Creo que sé dónde es. Pero isto... Pero es que no consigo hacer pipín. Pero que tens que facer? Que tens que facer? Poner... Dos antes de dedos. que se acabe el tiempo. Dos dedos. E pegar, vale? Dalle a pegar. Aún así voy a ver. Chegou o Puskis Celta. Foca o escudo, please, que acabo de chegar. Moi ben, sí, damoslle o escudo. O escudo é este de aquí. Poño aí. Buah. Buah. Ojo Rojo quedou aí cerquiña, 4,4 kilómetros. Sí, yo como 1000 kilómetros. O Ondicherry aquí, non sei se quedaría no continente. Es que había uno muy parecido. Sí, mira, do Pico, xa cho poño eu. Non te preocupes polo tempo, que estades entrando agora. Aí tes o enlace ao mapa. O enlace do mapa, tedelo aí. Podedes marcar. Es que así es muy difícil. Vale, pero é que o cable desto. No tiene cable. Claro, bueno, pois é moi complicado. Este me quiere esta cosilla. Aí son pois non temos aquí... Sí? Un sonido en loop. Ah, é o reloxo, vale. Vale. Despois cambio o reloxo e quito o son porque está posto e pode ser desagradable. O reloxo este ten son. Agora quito para a próxima, que o podo modificar. Vale, xa está posto por aí ten Puskis, Ojo Rojo. Sí, o escudo medio pixelado pola parte de arriba. Debe estar pixelado pola parte onde pon o nome, non? É moi molesto, quitámolo, sí. Andámolo fora. Non hai ningún problema, parece non hai... Quitamos o reloxo, moi ben foi proba. Vamos facer unha cousiña, mira, deixámolo, marcámolo... Fora. Vale. E non necesitamos realmente o reloxo.
Los se houvese máis xente, sí, pero sendo tan pouquiños tampouco importa moito. Vale, xa marcastes, vou pechar. Pecho aí. E xa digo, eu, porque eu teño fresco de facelo nesta semana, nestes días. E creo que, se non me equivoco, que tampouco me acordaba moito disto, que isto foi un partido que xogou o Celta de Copa da UEFA, ainda non era Europa League, en Lausana. Lausanne. Ahora, sei si, o estadio, tampouco vou andar parando moito a buscalo, pero bueno, creo que é o Estadio Olímpico de Lausanne ou por aí, máis ou menos. Vou marcar por aquí. Marcamos. E era aí, o Estadio Olímpico ou a Pontés. Non sei se vos acordabades deste partido. Estabas pensando entre Francia e Bélxica. Bueno, polo francés, claro. En Francia tamén se xogaron varios partidos, pero este de Lausanne. Despois, cando acabamos de xogar, podemos facer un repaso, mirar que partido foi este, quen xogaba e tal. E depois Forgais? Forgais outro día. Moi ben. Lausanne. Un partido que se xogou ali. Non me acordo ben nin que equipo era, realmente. Pero teño aquí anotado, depois mirámoslo. Seguinte localización, seguinte estadio. Este mapa, sí, mira, este mapa vai de estadios onde xogou o Celta de Vigo partido oficial, e que fose fora de España. Por tanto, van ser estadios que xogou na Copa da UEFA, na Champions, na Intertoto tamén, durante toda a súa historia. E este campo de Lausanne, pois, xogou un partido da UEFA xa fai tamén bastantes anos. Creo que acabará 3-2 perdendo o Celta e ese día depois houve remontada en Vigo. Ben, xa digo, despois miramos por curiosidade tamén que ano foi este partido e botamos en ollada. Seguinte estadio. Ben, aquí temos bastantes pistas deste estadio. Vou facer un pouco de zoom, depois fago 360. Podo ampliar un poquinho máis. Por aquí temos boa pista. Aí hai boa pista, ampliamos un poquinho máis. Neste estadio xogou o Celta, partido oficial de competición europea. Coñezo este estadio porque estive nel, non nese día do Celta, sino noutro partido, unha vez, vendo un partido aquí dentro. Damos xiro completo de 360, o ojo rojo xa o identificou, xa detectou que sitio era. Aquí temos boa pista tamén, porque por aquí creo que hai un escudo. Ese escudo que está un pouco pixelado tamén, que non se aprecia moito, pero aquí sí que temos pistas bastante. Se queredes que me ensine algunha cousa concreto, pois decide. Moi ben, só se pasa, aí está. Outro día facemos mapa da primeira RFF, podemos facelo, pero xa temos feito un mapa de campos galegos, que podemos tamén xogar. Campos galegos de todas as categorías, profesionais e non profesionais. Bueno, aí Bondi Cherry equivocouse, non sei que pasou aí. Volve a probar a facerlle clic no mapa. Faz clic no mapa. Si, teño de campos galegos, de regional para baixo, ao mellor non tanto, pero de regional, do que sea de preferente, sí, e mellor incluso de algún de menos. De bastantes campos. Vale, Pusquis 15 metros, do Pico 54 metros, o Corrojo 2 kilómetros, ben. E Guandichari 50.000. E así. 5.000 kilómetros. Bueno, neste mapa ao final son 36 estadios, non son moitos, 36 estadios, había máis, pero 36 que hai no mapa. Seguro que yo non gano, Non sei se Xorxe Paz quere probar. Xorxe Paz tamén coñece o sitio, porque, bueno, estivemos aí os dous xuntos, e sei que sabe onde é. Moi ben. Pico, tal. Echamos... Si Jorge Paz quiere unirse... Exactamente. Ahí tiene. Aí ten, mira, aí está o Bondi Cherry, que está publicando o enlace para se alguén máis quere entrar. Ese que Xorxe Paz quere probar. Eu estive fai pouco ali, partido local contra Bayer Leverkusen. Partido xogado aí como local. Pois se queres probar no mapa, Xorxe Paz, aí no enlace que che comparte aí Bondi Cherry, marcas no estadio, bueno, a foto onde está feita, e despois compartes ese enlace aquí no chat,
apareces tamén aí na clasificación que aparece aí á esquerda. Se queres, se non, ou para a seguinte. O de Mercedes é unha boa pista, non? Mercedes, bueno, o escudo, se coñecemos o escudo aí. Vale, perfecto, moi ben. Bueno, 115 metros, a veces as fotos non está próximo, pero bueno, moi ben. Vale, perfecto, fenomenal. Pechamos, como adiviñastes, Stuttgart. E aquí foi o partido da Copa da UEFA, que foi un empate a 0 co Stuttgart. E despois creo que houve en Intertoto tamén outro partido, non se me acordo se houve dous, pero da Copa da UEFA, non, foi a Copa da UEFA, un empate a 0 que despois houve victoria en Vigo 2-1, e o estadio é aquí, cerca da fábrica da Mercedes e do Museo da Mercedes. Moi ben, aí, dominado. Este era coñecido, non? Este estadio máis coñecido que o de Lausanne. Sabías que hai outro estadio chamado Mercedes-Benz Arena, pero en Atlanta? En Atlanta tamén hai o estadio, para min é un dos mellores estadios do mundo de Atlanta. Non sabía que había tamén... Non sabía que había un estadio, supoño que claro, de fútbol americano, supoño. Vale, seguinte estadio, terceiro estadio do mapa. A ver este. Neste estadio, parece un estadio máis pequeno, está a vista está. Vou ampliar un poquinho a ver se topamos algún letreiro. Nature Energy, parece que pon Park. Aquí parece que pon Alba non sei que, Tribunen. Hai un reflexo aquí. Albani Tribunen pon aquí, Nature Energy Park. A ver aquí que pon. Parece que pon, non? Moller Nielsen ou algo así. E vamos ver se hai outras pistas fora do estadio. Esta furgoneta non se aprecia moi ben o que pon. E pola estrada... Damos volta por aquí. Parece que por aquí non hai moita máis pista. Bueno, aquí no sinal. Save Road, Avanti, Ultras, algo pon por aí. Non sei se o apreciades. A veces as pistas están nas cousas máis pequenas. Queres que ensine algo máis? Flag Spain. Está Wendy Cherry ponendo aí, Flag Spain. Wendy Cherry, queres poner Flag Spain, tens que poner Spain. Outra vez a pegar. Fútbol Soccer o estadio de Atlanta United, da MLS, vale. Ensino o texto, ensino o do sinal, non? Refires ojo rojo, sí? Aquí voy a hacer... No sinal está a pista mellor, aquí, evidentemente, aquí. Yo non se ve moi grande, pero aí está a pista mellor. Porras. Así que por agora levamos Lausanne, Stuttgart. E agora este. Bien. No. Oh, mira, se animó. Marcou aí. Sí, pero quedó más cerca que yo. Queres que ensine outro texto, outro sitio? Ojo rojo acertou aí o país, que quedou moi cerca, adiviñou o lugar. E do Pico tamén adiviñou o sitio. Bueno, hai unha pista boa aí. Creo que tamén é outro estadio onde xogou o Celta e eu tampouco tiña lembranza deste partido. A verdade é que non me acordaba deste partido. Huskies tamén marcou aí, vale. Pois xa que marcastes o que estades xogando, vou pechar as gueses. E aprecias aí malamente que pon Odense, non? E bueno, xa tiña un pouco aspecto tamén de Dinamarca. Partido de Copa da UEFA tamén xogado aquí en Odense, que se non me equivoco é por aquí. Aquí máis ou menos. Marcamos por aquí o estadio, non sei exactamente, non me acordo exactamente onde está. O estadio do Odense, que está aquí, que non se aprecia tanto nisto. Aquí está o Nature Energy Park, campo do Odense. Siempre quedó de último. Xa, onde Cherry que va darse un pouquinho a voleo.
Cuarto estadio. Bueno, casi non hai que falta poñer nada máis neste. É Atlético Odense, sí. Atlético Odense, non sei o nome. Digo, neste bueno, neste non movo nada. Neste non fai falta nin facer 360. Neste podíase xogar no move, no panning, no zoom, no nada. Exacto, estadio do Coruso. Podese confundir co do Coruso. Outra cousa é atopalo, esa cousa é máis complicado. Este, sí, identificamos o estadio. Agora, encontralo, bueno, aí Sorse Paz encontrouno tamén, Pusquis tamén encontrou. Pouca risa co curso que están de obras, pero están ampliando o campo ou están arreglando o campo. Estiveches de verdade, sí, eu tamén estive de verdade aí, pero incluso para chegar ali leva un pouco de tempo chegar ali a este estadio. Quanto tempo falta? Podes marcar, non estamos facendo con tempo, así que marcas onde ti queiras. Estás marcando aí. O curso ten o campo en obras, van xogar estes meses en Pardellas. Meses, tamén. Bueno, Wondicherry está aquí a punto tamén de poñer o seu. Yes, voy a ganar. Wondicherry está facendo o que pode. Wondicherry, Europa, cerca España, Genial. Francia, Italia, Alemania. Genial, y yo marqué Japón. Bueno, Parece Japón. sí, Pero pero esos picos. para xogar en Xapón partido oficial hai que, non sei, a intercontinental hai que xogar. Se xoga así en Xapón, non sei se se xoga en Xapón ou non. 0 puntos. Vale, pechamos gueses. Marcamos evidentemente San Siro, o Giuseppe Meazza, que aquí en Milán, tampouco vou parar moito, pero en Milán, pero por aquí, San Siro por aquí, máis ou menos, por esta zona San Siro, marcamos por aí. San Siro, aí está o estadio de San Siro, bueno, aí no chat hai alguén que estivo ese día cando xogou o Celta ali. No chat hai algún seguidor celtista que estaba naquela noite de, se non me equivoco, decembro do 2003. Para, non lle ese Joder, que no va. Decembro do 2003, Milán 1, Celta 2. Golazo de José Ignacio, golazo mítico para o celtismo. Vale, Diego Wondicherry. José Ignacio MVP, certo. Foi gol de José Ignacio, e fora antes gol de Jesuli. E Kaká por o Milán, creo. Espera que pasou aí co bot. Sí, en 2004, claro, bueno, cando gañou o Deportivo, cando fixo a remontada, por suposto, no 4-0 en Riazor. Sí, Jesuli. Foi Jesuli que metera no primeiro tempo. Creo que empezou marcando o Milán, e despois empatou o Celta, e por último marcou o José Ignacio. E iso foi o que permitiu o Celta pasar a seguinte ronda. En 2004 tiña eu 8 anos, imos vellos, pois algún tiñamos algúns máis. Moi ben, imos coa último estadio. Saíron estadios un pouco de todo, máis coñecidos, menos coñecidos, este mítico de San Siro, onde xogou o Celta, o Deportivo tamén, por suposto. E no seguinte, a ver, seguinte estadio. Un estadio chulo este, está nunha ubicación chula. Imos facer o 360 para ver se co entorno do campo podemos descubrir onde é. Podo ampliar aquí, é mellor. Non se aprecia moi ben aí ese letreiro. A ver aquí. A imaxe tampouco é de moita calidade, algo podemos ver. E quizáis por aquí, vou ampliar aquí no letreiro, non se ve moito máis. Sí que apreciamos polas casas, polos edificios, onde pode ser. Sorse Paz acertou o sitio. E o estadio, curioso, porque hai como se estivese no mar, non? Parece unha cousa moi curiosa, non? Hai auga aquí polo medio e o estadio está aí, como se fose un illote nese sitio.
Pois alégrome que do Pico que che gusten os mapas, hai que facer así máis. Dostoyevsky, exactamente. En 2018 estiven ali, impresionante localización, a verdad que a localización é moi curiosa, non? Nas portas do estadio, certo, vou enfocar a ver se, ainda que está un poquinho lonxe, a ver se se ve algo. Nesta porta é bastante borroso. As cores, un poquinho de cores que hai por aí. Vou ir por outro lado. Non se aprecia moito máis, a verdade. Creo que incluso máis que o estadio en sí, se non o coñeces, dá máis pistas toda a que a contorna do campo, o lugar no que está. Parecido ao estadio do Mónaco. Sí, sin embargo, o campo do Mónaco o Celta creo que non subo nunca. Con eses pilares que ten, é certo que ten, sí, ten razón, xa te di, onde están as luces, sí. Que ten así esa forma, así como inclinada tamén. Sí, esperamos un segundiño. Que marquedes todos, vale. Sorse-Paz marcou, o Rojo tamén, falta Puskis, falta do Pico. Sodes os dous que faltades. Nese estadio gañou o Celta o seu único título, certo? Pois é unha pista bastante boa. Puskis marcou, esperamos por do Pico. Acabou a 72.000 metros. 7.000 kilómetros, quedaches a 7.000 kilómetros. Moi ben. Ben, ao final todos aí chegastes ao lugar. Perfecto. Pecho eu aquí. Estamos en San Petersburgo. Creo que é o Estadio Petrovsky. Creo que non sei se é o estadio que siguen utilizando hoxe en día, non sei se é un estadio diferente, o de hoxe. E bueno, Petrovsky, pues tampouco sei moi ben en que sitio exactamente estará. Vou marcar por aquí, pero bueno, para non pararme moito. Estaba aí, o Estadio Petrovsky. E como decía por aí Sorse-Paz, claro, ese foi o campo onde o partido de volta no ano 2000, a final da Intertoto. Foi nese estadio contra o Zenit de San Petersburgo. Zenit contra o Celta no ano 2000. Fixo este verán 21 anos dese partido. Vemos o resumo de todo. Bueno, quedei de primeiro, pero bueno, non conto moito, porque foi o que foxen o mapa, así que sería Ojo Rojo o primeiro, con 24.755, Puskis con 21.160, despois do Pico, Sorse-Paz, que tiveron un intento menos, con 19.900, Sorse-Paz con 16.000, Gamer con 9.994, fixo dous intentos, e Wondi Cherry, que fixo que puido, ainda que quedou un pouquiño lonxe. Sí, mira onde quedé. Viste onde quedé? Moi ben, onde quedaches? Non o vin. Mira. Quedaches moi lonxe. Pero tú estás en Sapón. Está en Sapón, así que... Como non me salía... Vale, agora vou facer outro tamén que ten que ver co Celta. Despois podemos meternos outro. Este é distinto. Este, en vez de ser aquí xogo o Celta, alégrome moito. Grazas polas palabras de ánimo. Tamén anima a facer máis, darlle voltas a pensar noutros. O seguinte mapa, que é do Celta, en vez de ser aquí xogo o Celta, é eu xoguei no Celta. É localizacións de cidades nas que naceron xogadores que xogaron no Celta, que xogaron no Celta actualmente ou que xogaron anteriormente. Entón é un mapa un pouco diferente o que acabamos de xogar. Porque é de cidades onde naceron xogadores ou ex-xogadores do Celta. Collín a información desa páxina que ten moitísimos datos, que yo jugué en el Celta. Aquí teño 75 localizacións. Cidades de fora de España onde naceron xogadores e ex-xogadores do Real Cruz Celta de Vigo. E despois podemos incluso, se xa sodes pro nisto, sobre todo os celtistas que andades por aí, de saber, de identificar que xogador foi o que naceu nesa cidade. Eso xa sería un punto extra. Imos empezar como primeira localización. Hai pistas, en algúns casos hai boas pistas, coñecendo un poquinho, pois seguro que incluso sen ser do Celta. Según a lista, revivo naceu nun país imaginario. Bueno, moi ben, vamos meterlle unha ollada aquí ao
facer un 360 desta cidade, xa digo, cidade na que naceu un xogador do Celta, actual ou ex-xogador. Hai boas pistas neste. Os que xa son expertos en GeoGuessr polas matrículas tamén creo que identifican bastante ben o sitio. Por aquí temos letreiros. Popayán, calle 5A, carrera 1A, aeropuerto. E por este lado, bueno, non sei se fai falta máis pista, por aquí hai menos pista. Creo que a principal sería orientado a cara aquí. Se queredes que lle bote, que faga zoom algo, decideme. Moi ben. ¿Tú ves lo que he puesto ahí? Sí, non sei por qué, porque eso, é unha pista. Jafe. Por qué? JF, por qué? No digo esto. Ah, vale, pero bueno, sí, tranquilo, relax, un Cherry. Vale, Sol se pasa, marcou, o Rojo tamén, Puskis quedou un poquinho máis lonxe. Y Diego quedó. Isto non é Moaña, non? Y yo conseguí. Non, bueno, decíamos fora de España, do Estado español, non? Podía ser Moaña se fose Estado independente. Se queres marcar aí do pico, probar, faz aquí como Gonde Cherry tamén. Aquí lanzamos os que estamos xogando e marcamos onde se nos ocorre. Onde queiramos. Estaba tamén por aí Gamer, non sei se quere xogar. Estaba marcando antes, bueno, mellor volve despois que estaba por aí. Vale, xa probastes o sitio e do pico quedache así a 3 centros. Bueno, descubriches país, polo menos, ben? Marcaches o país. Bueno, a pista está por aí, ben, non? Pon aí, neste que parece como unha especie de hotel ou algo así, pon Cali, non? Cali, Colombia. E Cali, Colombia, pois marcamos por aquí. Tampouco nos imos parar moitos, Cali, por aquí. Bueno, incluso estaba no centro, no medio de Cali, Intercontinental, foi casualidade. Ponía Cali. Non viches iso? Bueno, pois era a pista boa que había aí. Non sei se fai falta decir que naceu en Cali, porque hai un xogador que da plantilla actual que naceu en Cali. Así que non sei se alguén sabe que xogador é. Que naceu en Cali, que xoga no Celta. Exacto. É Murillo, e é un Murillo. E é un Murillo nacido en Cali, que ele sempre fala de Cali. O en Remor tamén pode ser. Caviedes, a mellor sai o sitio de Caviedes tamén. Pode sair o sitio onde naceu en Remor, onde naceu Caviedes. De feito, no mapa están, así que tamén están eses lugares. Cali e el Dandí. Creo que hai un vídeo de Murillo do Celta que fala de Colombia, e fala de que lugar recomendarías ir. El fala de Cali, o sea que tira un poquinho, barre un poquinho para a súa casa en Cali. Así que a primeira, ben, imos co seguinte cidade onde naceu un xogador ou ex-xogador do Celta. Fixen zoom porque hai un letreiro aquí xa a empezar neste edificio. Bueno, parece cirílico por aquí, polo menos. Se sabedes ler cirílico, mellor atopades aí unha pista de algo. Vamos facer 360. Gonde Cherry xa marcou, xa non parou aí moito. Amplío por aquí, pero tampouco se ven as cousas moi nítidas, así que non axuda moito. Avanzamos, hai un letreiro aí, pero tampouco se aprecia moito. A ver se por este lado temos letreiro tapado. Aí hai algo. Mecidinska, non sei que, pero tamén está pixelado. Seguimos, vou dar a volta inteira e despois, se queredes que faga zoom en algo, decides, vale? Non é sin problema. Bueno, parece unha farmacia por aquí. Algo que hai por aquí, algo aí sí que se pode ler, por lo menos o idioma. Pero pouco máis, esta é difícil. Isto xa non é como nos estadios que temos forma de identificalo mellor. Poden ser xogadores da plantilla actual ou ex-xogadores tamén. Ex-xogadores. Mais ben, ex-xogadores dos últimos, desde os anos 90 cara aquí.
Claro, podes adivinhalo por outra vía, claro, sin dúbida, non polo xogador, mellor. Pero mellor polo idioma ou polo... Mostro o coche de Google, sí. Coche de Google, non sei se hai imaxe de coche, creo que non hai. Non temos meta de coche. Se queredes matrículas tampouco se aprecia moito. Está bastante pixelado. Aquí temos algo de matrícula. Aquí a estrada bastante gastada. Casas. Medicinska aquí. Se lo he puesto yo, voy a ganar esta ronda. A verdade que esta ubicación era unha das complicadas. A verdade é que hai que lanzarse un pouquiño. Victoria. Ao mellor acertar país, ¿no? Acertar Me gustaría país quizá é máis después fácil. hacer esto. No, ya podía. Somos leones, venimos a xogar. Moi ben. Vale, Puskis, aí está o Ojo Rojo, quedou máis cerca. Puskis un poquinho máis lonxe. O Pico foise un poquinho máis lonxe. Bondicherry tamén. Ojo rojo cerca. Sorsepaz non sei se anda por aí. 290 kilómetros, pero sin acertar o país. Sorsepaz tamén aí. E eu tampouco me acordo, a verdade é que non me acordo, porque de aquí son máis ubicacións, non é tan fácil acordarse dos estadios. Pon un comentario. Sí, Bondicherry, sí. Vale, pecho aquí. Non sei onde pode ser. Beso cirílico e beso tamén alfabeto latino. Imagino que pode ser en Serbia. Algún xogador serbio. Vou marcar Serbia. Novi Sad, non sei se hai alguén de Novi Sad. Vou marcar por aí, por exemplo. E Arandelovac. Mira dónde quedé yo. Estou mirando quen naceu nese sitio. Estou aquí a lista de quen naceu nese sitio. Neste lugar. Sí, pero antes mira dónde Radoya. quedé yo. Radoya de Novi Sad. Alguén sabe quen naceu aquí? Hai que saber un poquinho de fai tempo, Fai tempo, creo ano 90, principio de... Naceu aquí en Arandelovac. Naceu Goran Milojevic, que foi un dianteiro Jukic. Sí, tamén. A mellor naceu nun sitio, non sei onde naceu Jukic. Milojevic, que xogara no Mérida antes de xogar no Celta. Era un goleador. Creo que xogou no Celta un ano, somente unha temporada. Anos... Principio dos 90. Bueno, principio dos 90 non, sería no 95, por aí. 94, 95, quizáis. Naceu aquí nesta cidade de Serbia. Pero era difícil. Seguinte cidade, a ver que temos aquí. Letreiro. Aquí temos un letreiro próximo que nos vai dicir idioma, polo menos. Privatparkering Kungforgester. Idioma. Temos aquí na porta deste edificio que parece que pon o mesmo, debe ser o nome da empresa. Témolo aquí. Sí, xa me acordo de cal é este. Bueno, 18. Temos aquí algunha pista dese nome, pode ser por aí boa pista para saber onde é. E por aquí, que máis temos? Coche, matrícula. Por aquí. Marquesina, parada de bus. Ojo Rojo xa descubriu o sitio. Avanzamos por estrada para completar o 360. Tampouco é moita máis pista, verdade? Pero ben, o país parece que se pode descubrir o país, que tampouco sorprende moito porque creo que deste país moitos xogadores nos últimos anos xogando no Celta. Ben, xa marcastes todos, moi ben. A mí se me fue. Puskis tamén acertou o país, do Pico tamén. Pecho entón. Te me preguntando antes aí, Milosevic. Claro, ollo, Milojevic non Savo Milosevic, porque pode haber confusión. Non é Savo Milosevic, era Goran Milojevic.
É dicir, Milosevic xogou despois, tamén foi dianteiro. Este foi Goran Milojevic, que era un goleador, era un pouco diferente no xogo a Savo Milosevic. Pecho, bueno, ten todo aspecto de ser Dinamarca, é verdade, e eu, xa digo, teño recente o nome, e creo que isto é a cidade onde naceu Daniel Vaz. E Gladsaxe ou algo así, non sei, non me acordo moi ben en que parte de Dinamarca está. Vou marcar, non sei se na illa de por aquí, por la zona de Copenhague. Soame que estaba por aquí por Copenhague, por este lado de aquí, pero tampouco estou seguro. Sí, era isto, Gladsaxe. De aquí é Daniel Vaz, o noso gran querido amigo Daniel Vaz. Había un defensa central nos de 90 danés do Celta. Danés, creo que te refires a Dan Eggen, que era noruegués, creo. Se te refires a Dan Eggen, un que era moi alto. Danés, non me acordo se houbera. Eggen, sí. Eggen. Pero era de Noruega. Creo que xogou o Mundial de Estados Unidos no 94. Noruegués. Eggen. Medía 2 metros prácticamente. 2 metros non, pero un 90 é bastante, verdade? Dan Eggen. Moi ben. Moi ben. Seguimos. Cuarto sitio. Vale, neste cuarta localización vemos aquí letreiros, está en español. Cerrajería, herrajes, cerrajería, automóvil. Aquí por aquí, de este lado, temos aquí pistas. Pon aí Máximo Pal, pon Lanús. Un letreiro máis. Por aquí temos máis letreiros. Cervecería, pizzería, parrillada. Chinchú. Parrillada Chinchú. E por aquí, no Estacione, se alquila galpón. Bueno, isto pode ser aquí na zona do Salnés, que hai moitos galpóns. Puskis quedou cerquísima. Creo que debe saber quen era. Sorsepaz tamén moi cerca. Non sei como sabedes, están con tantas actitudes ao lugar, sorprenden. Porque non hai moitas pistas. Estou aquí anotando de antes. Está Arcos haciendo Twitch. Gustavo López foi aquí, sí. Vení mirar despois. Lanús non era, pero Lanús sí. Quen era non, pero Lanús sí. Ah, do sitio. Ajá, vale, moi ben. Se queres intentarlo do pico, e marcamos. Sí, espero por ti do pico, non te preocupes. Deixa de poñer. Os sudamericanos, lógicamente, tamén hai un montón de xogadores que xogaron no Celta. Vale, do pico tamén marcou. Cáceres, pode ser Cáceres o que naceu aquí, sí. Espera que aí... Pode ser, sí. Do pico quedou aí a 125 metros, non? Ostras, 5K para do pico, acertou o lugar exacto onde é. Pois eu non me acordo, porque, claro, de Sudamérica hai bastantes localizacións. Entón, en que sitio de Sudamérica? Lanús, claro, diría eu que sería Bos Aires. Pode ser aquí Lomas de Zamora, non sei, Lanús, bueno, Lanús, porque pon aí Lanús. Lanús aquí, Valentín Alsina. Ah, pois sí, creo que sí. Vou mirar na lista, pero é certo que tedes por aí, dicíades que era Gustavo López. Exacto, Gustavo López naceu nesta parte de Argentina. De Argentina, bueno, realmente en Bos Aires, non? Cerca nas aforas. Si queres ver onde quedei yo. Deso xogou no Celta tamén, sí, xogou no Celta antes de xogar no Alavés. Xogou no Celta tamén dos anos 94, 95, por aí. Xogaba cando estaba
Aimar de adestrador do Celta. Cabral tamén é outro, claro, Cáceres, Cabral, bueno, hai un montón de xogadores argentinos, aínda os hai hoxe, non? Tamén son actuais. Vale, seguinte localización. ¿Y dónde quedé yo? Quedaches moi longe, 18.000. No, todos quedastes aquí por aquí cerca, verdade? Menos yo. Es que no puedo alejar. Así que he puesto Japón. Pero onde fuches, tío? Bueno, ti estás ponendo Xapón sempre. Es que Vale, home, pasa nada, Es que no consigo que me haga... Claro, que xaponeses no Celta non hai, non sei se xogou algunha vez algún, xaponés. Sí, pero es que mira. Mira, a ver. Marcas noutro sitio. Mira, pero mira. ¿Ves? Claro, é que é complicado. Es que hai que probar outro día para xogar. Seguinte. Así que solo puedo marcar Japón. Aquí chegamos. Esta vai dedicada a Puskis. Esta vai para él directamente. Es que yo solo puedo poner Japón y Japón. Vou facer un 360. Vou facer un 360, pero a ver, aquí vamos a topar facilmente idioma. Seguro que era China o Japón. Pero sí que he puesto Japón. Facilmente idioma, aquí tamén vamos a mostrar idioma. Así que, bueno, unha pista. Marcou a Puskis, marcou Jorrojo tamén. Bueno, letreiros con este idioma temos un montón, porque hai unha cidade tamén. Agora, que cidade é, o sea, vai ser máis complicado. No para conseguir ni 100 puntos. O xogador, creo que tamén sabemos todos quen era. Só se acertou moi ben prácticamente o sitio exacto. A ver si... Sí, é certo. Por que sucede iso? É que non entendo que no chat Gesser non aparece a bandeira de Israel, non? Es que me gusta verlo. Deu o país por bo. Non por bo. O país, en fin, é así. ¿Qué pasa? Moi ben. No pico, se queres probar, lanzar aí o teu... Iba a dicir misil, pero non sei se é un chiste permitido na... A mellor queda un poquinho mal. Non é políticamente correcto eso. Así que mellor marcar aí algo. Xa está marcado moi ben. No pico foi o que máis cerca quedou. Fantástico. Pechamos aquí, Israel, eso xa o vimos. Creo que a cidade, se non me equivoco, é unha cidade que se chama Asdod. Asdod ou algo así, aquí, Asdod, creo que é aquí. Creo que por aquí nunha destas rotondas, pode ser esta rotonda. Bueno, era outra rotonda. Aí está, quedou do pico aí cerca. Outros que quedastes, tamén Sorsepaz tamén sabía o sitio. Noutros lugares de Israel. Bueno, onde Chergue foi máis lonxe. E onde foi Puskis? Tamén aquí, claro. Bueno, todos no país. E evidentemente, menos Gondicherre que marchou a outro sitio. Es que no consigo. E evidentemente estamos falando de Jaime Revivo, que foi xogador no Celta nos anos tamén 90, non? Gran xogador, moi habilidoso, foi o que marcou aquel gol mítico en Anfield. Marcaches Palestina, dache como Israel, claro, que aquí hai un problema tamén. Nesta zona, o Charguese non sei como vai. Gondicherre ten aquí marcado o Xapón, esa sempre pon o mesmo enlace, entón, claro, para que podías acertar, tiña que xogar no Celta ou na Cata ou... Es que yo no consigo alejarlo. Se fose no Deportivo sí que podía acertar, porque no Deportivo sí que houve algún xaponés, non? Creo que fai nestes últimos anos había un xaponés. Sí, ojalá pusiese en ese mismo sitio. Pero no Celta non. Eso, Así Shibasaki. 5.000 puntos. Gaku Shibasaki, certo, estaba pasando neste Shibasaki. Do Celta o máis próximo é Park Chu-young, que era coreano, tamén está por aí a localización. Vale, vemos como quedou, quitándome a min, que non conto. Ojo Rojo quedou aí de primeiro con 23.941, Sorsepaz segundo con 22.300, despois do pico 19.800 e Puskis con 17.000. E Gondicherre 44 puntos. Es que no consigo mover. Bueno, foi así, non pasa nada. Cuando me quiero mover...
Corea mala, por suposto. Corea mala. Se fose Corea boa, a mellor era mellor xogador. Pero bueno, era o que había naquel. Creo que foi o ano no que nos salvamos no último partido, non? Creo. Debeu ser cando estaba o amigo Parchuñán. Vale, se queredes repetimos un dos mapas, se queredes, ou de estadios de xogo o Celta, ou que preferides, decidime, ou de estadios ou de cidades onde naceron xogadores do Celta. O que prefirades vos. Estadios galegos, vale, ponamos estadios galegos, de acordo? Vale, cambiamos un pouco de tema, estadios galegos. Moi ben, perfecto. Non vai a ser que os pase un poquinho do nivel de saturación. Moi ben. Imos a estadios galegos, aí onde teño o mapa. Campos de fútbol galego son 85 campos. O cara aí, campos de moitas categorías. Busque tamén xogou, xogamos unha partida outro día. A ver se saen distintas. Vamos darlle campo de fútbol galego. Claro, campo de fútbol pode ser deste tamaño, deste calibre. Aquí, cores, tipo de superficie, a mellor a vegetación ao redor, poden axudarnos. Pero este campo parece que está no medio, bueno, tocou de primeiro un poquinho complicado. Non hai moita pista. Estou dando un poquinho rápido, pero non sei se hai moita pista. Ou mellor, coñecédelo de ir a unha vez. Ou pola inclinación do terreo, ou pola ubicación. Pero isto xa é máis complicado. Moi ben, Jorrojo, vémonos noutra ocasión. Que vaya todo ben. Vale, do Pico tamén. Claro, neste caso é que non teño registrado a cada un. A verdade é que non te podo dicir, non o sei. Hai que tratar de probar e a ver se podemos acertar. Se puidera dábamos a unha pista. Que tampouco me acordo moi ben desta localización. Nalgúns outros estadios que van ir saindo, campos, pois temos ou algún letreiro ou unha pista, pero este, claro, este é máis complicado. Non sei se pola localidades cerca, pola montaña. A veces os eucaliptos axudan a identificar que provincia é máis probable. Do Pico é, 67 km, non é moi lonxe tampouco. Neste mapa, lóxicamente, a puntuación sempre é menos, porque como é un mapa somente de Galicia, pois as distancias contanse distintas. Probade, dade aí a onde botar un pouco a sorte. Queres puntos? Pusquis quedou un poquinho máis cerca, 56 km, algúns puntiños máis. Si alguén quere probar máis, que estades por aí. Sorse Paz, un poquinho máis cerca, 50 km do campo. Viste o que puse yo, que quería... Está por aí Gamer, se queres probar, esperamos por ti. Ojo Rojo se marchou. Se queres Gamer, darlle no mapa en alguna zona de Galicia. Neste caso é un poquinho así a voleo, a verdade que é un poquinho probar a sorte. Porque tampouco hai moita pista, non sei se incluso as gradas a veces as cosas poden axudar, pero bueno, se é un campo desta categoría, que ten pinta de ser categoría de preferente, non sei se me ten algún campo de primeira regional. A verdade é que non me acordo ben se me ten de primeira regional. De preferente, sí, do que era preferente. De primeira regional creo que non hai ningún. Pero bueno, fui metendo de campos de... máis ben pensando un pouco a poboación e estadios. Este debe ser do máis pequenos que metín. Así que o resto tampouco creo que sexan como este. Seguramente está cerca de algunha localidade, non grande, pero coñecida, Non creo que sexa o campo de aí nun sitio que non se coñeza. Moi ben. Vale. Pienso conocer Galicia, solo pienso. Vale. Vale, perfecto. Pechamos, entón. Eu probo, tampouco me acordo onde é. Porque este, claro, non teño tampouco moita referencia onde pode ser isto. Por os eucaliptos, dame a pista de que pode ser por Pontevedra.
non sei, vou marcar aquí Cerdedo, ainda que non creo que meter no mapa algo así tan pequeno. E o campo da Cañiza. Campo de fútbol Augas Férreas. A Cañiza, bueno, que non é un sitio grande, pero bueno, un sitio coñecido. Tratastes de ir aí un poquinho ao medio de Galicia para quedar o máis próximo posible e era aí na Cañiza, neste campo de aquí. Pero bueno, xa debe ser dos máis pequenos que aparece no mapa. Imos con outro. Bueno, este sabedes que é un poquinho máis grande. Sí, o primeiro foi un poquinho difícil, a verdade é que empezamos con un poquinho difícil. A mellor hai que modificar un pouco o mapa e quitar algún e engadir outros, quizáis. Neste caso, sí que temos letreiro, temos localización, imos botar en ollada, campo de Alomba, temos aí escudo, que neste caso non é como de antes, que se vía piselado, temos o escudo bastante ben clariño. Temos por aquí tamén pistas, moi ben, aquí xa tedes... Bueno, tedes aquí unha boa pista, non? Neste caso sí que é máis fácil quedar próximo. E aparte que é un campo máis coñecido, porque este sí que é un campo de outra categoría. Terceira, preferente, bueno, máis ou menos desas categorías. E aquí pon algo tamén. Moi ben, Puskis, do Pico, xa marcastes por seus lugares. Campo da Lomba, claro, aí pode haber a confusión, que é habitual no campo da Lomba, porque hai máis campos da Lomba, verdade? Hai máis campos da Lomba. Entón... Pulsaches mal ou que? Foixe aí da... Pode ser, que sexa porque hai outro... Gamer tamén queres probar? Esperamos por ti, Gamer, se queres marcar aí, marca. Chámanse igual, claro, é que campo da Lomba hai algún máis, incluso nestas categorías. Bueno, hai un campo da Lomba aquí cerquiña, a poucos metros de aquí onde estou eu, tamén temos campo da Lomba, pero non é este. Sí. Entón, se escoitades, como dicía outro día Puskis, escoitando Galicia en goles, escoitamos, a ver, campo da Lomba. E campo da Lomba, pero cal dos dous así que hai en Galicia, coñecidos. Exacto, claro, sí, exacto. Pois é que te digo eu aquí en Vilagarcía o campo da Lomba tamén. Pero se miras polo escudo e polas cores, certo, do Pico, que tamén hai campo da Lomba, tamén aparece. Non sei se Gamber llevas, se queres probar ou na seguinte. Estás probando, dime, se queres espero por ti, sin problema. Ou se non pasamos ao seguinte. Estaba aí, pediu o enlace. Probamos na seguinte, entón. Vale, probamos na seguinte, non sei, creo que Gamer anda por aí, pero... Vamos darlle a seguinte, pechamos esta, probamos na próxima. Isto, pon aí, Areas, non? Pon Ponte Areas. Areas, Ponte Areas, por aquí. Non sei se Areas... Bueno, vou marcar en Ponte Areas, pero non é Ponte Areas mesmo, non sei se máis ao sur. De Ponte Areas, ou hai unha... Estadio está aquí, campo de fútbol da Lomba, aí marcastes... Quedastes cerquiña, pois, Puskis e Sorse Paz. Eu marquei aquí, e claro, lóxicamente do Pico foise a Vilagarcía, porque tamén hai campo da Lomba. Normal. Seguinte, Estadio Galego, Campo Galego. Este non sei cal será. Este non temos moitas pistas. Este fai para compensar un poquinho de antes, non? Non fai falta que ensine nada, supoño. Creo que é a compensación. Puskis. O Puskis está cheo de malicia, o Puskis, Aí está, Daniel, aí saiu alerta de troleo do Puskis, saltaron as alertas. Puskis marcaches onde marcaría o Puskis, é para mirar despois, non? A 3.000 kilómetros de aquí. Sí, pero yo más lejos. Yo a 10.000. Moi ben, bueno, este estadio
Os sodes novos. Este estadio, Sorse Paz e eu, creo que o visitamos antes de nacer vos, así que bastantes veces. Que pasou aí, Puskis? Bueno, sei, Puskis marcou Turquía, fixo xa. Puskis está facendo o dobre troleo, que é o troleo de comentar o de antes o de fútbol profesional, e agora fai isto, pero bueno, é Puskis. Moi ben, xa marcastes todos. Do Pico. Aquí non hai moito que darlle voltas, non? Moi ben. Do Pico, marcou aí, quedou a 10 metros, Sorse Paz tamén, todos moi cerquiña. Puskis fallou. Y yo también. Imos marcar, exactamente, aquí. Yo que dije que no jugaría esta partida. Riazor, playa de Riazor, estadio de Riazor. Bueno, aquí o sitio exacto da foto, non sei moi ben. Yo marcaría. Grada, que non se aprecia moi ben aquí, pero esta grada era de tribuna, que se non me equivoco, claro, é esta de aquí, non? Debería ser por aí. 5.000. Ah, non, pero a foto está, bueno, está marcado aquí, pero non está ben marcado, non? A foto non é aí. Pero bueno, a foto non está feita desta esquina, creo. Isto pasa a veces nestas localizacións cando son deste tipo de fotos. Bueno, todos aquí, excepto Puskis, que é o 5, onde está Puskis? Puskis aí está. Bueno, por lo menos marcou aí Estambul. ¿Y yo? Estambul aquí, no estadio Kasibuyuk Sport Kulu Basibuyuk. ¿Y yo? E ti, si, poño que irías a Sapón, ou non? Estás en Sapón outra vez, sí. Bondi Cherry. No, mira, acércate. Acerco, a ver, onde está? Pero non, ni sequera estás no medio do mar, vale. Hombre, Riazor está pegado ao mar, pero non tanto. É do lado de preferencia, xusto debaixo da zona visitante. Entón, está ben marcado a localización? Sí, non me dá conta. Parecía que estaba como na tribuna. Levo indo ao estadio desde que teño uso de razón, a escasos metros da miña casa. Moi ben. Até eu estive neste estadio, sou do Brasil. Ah, estiveches aí, eres do Brasil. Ah, estarías ben. E, bueno, vendo xogadores brasileiros que xogaron aí moi importantes. Naquela época de Bebeto, de Mauro Silva, e de Flavio Conceição, e algúns outros brasileiros que había. No Celta, no Deportivo, xogaron grandes xogadores. Eran os palcos Vic, claro, aparecen en palcos Vic, non? Están dese lado. Meus pais son galegos. Ah, fantástico, Gamer. Pues fantástico verte por aquí, Gamer. Amo Galicia, moi ben. Pois aquí estamos, galegos e brasileiros, aquí compartindo charla. Jueregen, jugadorazo, que é iso de Jueregen, jugadorazo? Non sei, vamos ao seguinte, que sei que hai xente que ten un pouco de presa, que quere facer a partida inteira. Seguinte estadio galego. Estánse repetindo algúns. Este xa saiu. Non sei por que se repiten 175. O Puskis este xa saiu outro día. Estábamos un poquinho aquí reflexionando e tratando de imaginar que fai esta xente colocando estas cadeiras aquí ao sol, que tampouco é que haxa aquí diante nada, digamos, como moi chamativo, pero están aí pasando a tarde neste sitio, que aquí apreciase malamente que pon algo de favas, festa de favas e algo máis. O Puskis se identifica tamén este estadio, podemos identificarlo por iso, pero bueno, ollo que era un poquinho confuso. Meu pai de Pontevedra, miña nai de Pedroso. A teu pai de Pontevedra, de Pedroso. Para Pedrosos hai varios aquí, tamén aquí en Vilagarcía hai Pedroso. De feito, a miña muller é dun sitio, dunha parte de aquí de Vilagarcía que se chama Pedroso. Evidentemente porque hai moita pedra no monte. Eu son de Ourense, cidade, pero xa levo vivindo aquí en Vilagarcía de Arousa, pois, desde hai 17 anos. Así que son ourensán trasplantado á provincia de Pontevedra. Vivo aquí a 20 kilómetros de Pontevedra. Ben, Puskis xa marcou 6,7 kilómetros. Creo que Sorse Paz tamén anda por aí, tamén quere. Do Pico este xa é máis complicado. Pero, bueno, pense casas, se queres buscar unha pista máis. Aquí sí que se ven algúns edificios. O das Favas foi unha pista do outro día. Aquí parece que hai un zoco, non? Un dibuixo dunha zoca. Do Pico quedou un poquinho máis lonxe. Cara aquí,
non se aprecia moito máis. Pero sí que é o campo dunha vila galega. Sorse Paz quedou máis cerca tamén. E imos pechar. Pechamos aí, non sei se Gamer quere probar. Pechamos. Xa digo, isto porque saiu creo que é a terceira vez que sai esta localización. Creo que era o da Festa das Favas, falamos outro día. A Festa das Favas é na Lourenzá, que é aquí. Pero o campo non era na Lourenzá, que era en Mondoñedo. O campo de Mondoñedo. Mindoniense, supoño que xogará aquí, non? Non sei moi ben a categoría, pero supoño que preferente norte, cando había preferente. Bueno, marcamos aquí, claro, Lourenzá, lóxicamente. Do Pico foise probar aquí a Ponteceso. Mira, me han puesto una respuesta. Que Bondi Cherry quedou por... Pusoche por aí, sí. Sí, una respuesta a mí. Moi ben. Ah, bonito. E a última. Tiene una cara de robot. ¿Cómo? Última localización. A ver, temos aquí letreiro. Toldos Gómez. Teléfono. Ves aí o prefiso. Así que isto é axuda para as provincias. Toldos Gómez. O campo, bueno, non parece un campo tampouco pequeno de todo. Aquí hai moitas pintadas. Unha boa zona de estacionamento. A verdade é que para ir a ver un partido non parece que o campo este mal. Temos aquí o Pelegrín, ainda queda o Pelegrín aquí. O Pelegrín é o letreiro do Camiño de Santiago, outra pista. Por aquí se vende teléfonos. Creo que non hai máis. Fabián do Liso. Sorse Paz descubriu o sitio. Pois non hai pistas así de nome de nada para saberlo, a verdade. A mellor estivo Sorse Paz. Sorse Paz estivo moitos campos. Pista Queixo, vale. Pista Queixo, vale. Ah, vale, claro. Si fuches este ano. Vale, claro, certo. Identificaches o campo porque estiveches ali este ano. Moi ben. Eu nunca estive. Varias veces ali este ano. Moi ben. Así que... Sí, categoría tamén... Agora as categorías é un poquinho complicado tamén dicir que categoría hai, porque agora, si primeira RFF, segunda RFF, terceira, non sei se terceira RFF, ou a verdade que non, neso, non sei ben como é. Do Pico se queres marcar. Moi ben, do Pico tamén marcou aí, tamén acertou aí o sitio, o lugar. Eu non me acordaba do sitio, pero bueno, gracias á pista de Sorse Paz que estivo aí, que falou de Queixo, debe ser o campo do Arzúa. Arzúa, campo de Arzúa, non sei se... Viso, é campo de fútbol do Arzúa, aquí está o campo de fútbol do Arzúa. Campo de fútbol do Arzúa, pois pode ser, pois será esta estrada que aquí pasa por aquí diante. Ou é para aquí, bueno, é igual, máis ou menos sobre esta esquina ou por aí. Aí estamos. Sorse Paz quedou aí a 5 metros, primeiro, todos aí agrupados. Pusquis, bueno, foi cerquiña a Melide, de Arzúa a Melide. Imos ver o resultado final, como quedou. Sorse Paz primeiro, con 19.789. Bueno, non conto porque eu fixen o mapa. Se fago o mapa, teño vantaxe. Sorse Paz primeiro, con 19.789, Pusquis con 12.000, casi 13.000. E do Pico terceiro, Gamer, que intentou nunha vez únicamente, cuarto, e ti marcaches 3 veces, pero 0 puntos. E eses foron os estadios. Exacto, foi ese o fallo. Trabuqueime de Turquía. Que di aí Pusquis? Eu fui polo prefiso e o dos sinais, pero o Arzúa non me convencía a ubicación. Só se gañoume porque trabuqueime de Turquía. Moi ben. Moi ben, pois... Quería mirar isto dos partidos, a ver se podo atopar. Teña un pouco de intriga de que partidos foi este do Celta. Vamos botarlle unha ollada. Depois, se nos dá tempo a xogar outra partida, xogamos outra partida. Sí, si nos dá tempo. Se nos dá tempo, sí. Se nos dá tempo, sí. Se non, non. Estos son as ubicacións. Imos ver aquí. Abrimos unha nova pestana.
Cal era o partido? Campo... Sí, que golpe. Era Lausanne Celta Vigo. Aí está, no 99 foi o partido. Vamos a entrar na página da UEFA. Si va visto ben. Pois sí, o que eu recordaba foi un 3-2 ano 99. Imos ver a alineación. Pedroso próximo a Verín, máis próximo a Ríos. Vale, na provincia de Ourense. Un pobo moi pequeniño. Ajá. Moi ben, cerca de Verín. Coñezo aí, Verín coñezo algo que traballei aí tamén un tempo. Coñezo o sitio. Aquí ven as alineacións, aquí están. Polo Celta, Dutruel, Velasco, Cáceres, Revivo, Gustavo López, Juanfran, Celades, McCarthy, Jorovic, Makelele. Ano 99. Copa da UEFA. Aí está o partido que vimos antes. E o do Odense, tampouco me acordaba moito desto de xogar unha competición Odense-Celta. Odense-Celta, Celta, ano 2002 foi isto. ¿Quién ganó? A eliminatoria o Celta pasou, gañou o Celta aí no partido de Balaídos 2-0, Cataña, McCarthy. E Ourense non pasou. Pinto, Velasco, Cáceres, Berizzo, Wagner, Mostovoy, Gustavo López, Juanfran, Jesuli, Luchán e Cataña. Non conozco nese. E esta é a alineación do Odense, daquela... Odense. É lo que he dicho. Vale, chao do pico, ata outra. Noutra ocasión. Cando queiras aquí estaremos. Os xoves que ven seguramente volvemos outra vez a facer mapas. El viernes me toca a mí hacer Twitch. Xa, seguro. Eran Lausanne, Stuttgart, Odense, Milán, San Petersburgo. Os outros coñecímonos. Lugares de nacemento de xogadores do Celta foi Murillo, Milojevic, Vas, Gustavo López e Revivo. Son Doritos ou pizza, din aquí. Podes contestarte aí. Ainda hai xente por aquí, se queredes botamos de outra o de estadios. Que preferides? O de estadios onde xogou o Celta ou un de estadios en xeral? Teño un mapa tamén de estadios de Europa, que teño 300 estadios ou máis, non sei cantos teño, 400 estadios, non me acordo cantos teño. Pero a veces aparecen campos un pouco difíciles. O de campos en xeral, moi ben. Vamos probar o de campos. Estadios europeos. Que é o mapa que eu teño que máis xente xoga. Xente que entra en GeoGuessr. De feito, aparece aí 336 partidas xogar. Vou cambiar a escena, que senón non se pode xogar. Volvemos ao GeoGuessr. Aí estamos. Máis de 250 localizacións. Son bastante máis de 250. Xa digo, estadios de fútbol de toda Europa. Marcamos aí, play, e damoslle, empezamos nova partida. Primeiro estadio de Europa que aparece neste mapa. Aproximo. Está en francés, parece, non? Entré, Tribune Nord, Tribune Est. É un estadio que ten aí unha grada que parece como unha cúpula un pouco rara. A ver se aquí temos algunha pista máis, pero hai escudo aquí. Hai un escudo, non se ve moi ben. Realmente vese bastante mal. N1, N2. Por aquí tamén hai algún letreiro. Vídeo, Bandivídeo, non sei que, Celebimi. Non se aprecia moito por este lado. Imos ver por outro lado. A zona de estacionamento do estadio. Aquí temos un camión aí aparcado, Lunde, eu non sei que. E por aquí, curioso este edificio aquí, non? É raro. Que estadio pode ser este? Temos aquí un mapa do estadio, plano do estadio. Non é un estadio tampouco moi grande, pero bueno, a cousa mediana. Este é máis complicado, Este vai ser máis complicado, pero bueno.
mellor coñecemos o sitio. Gondicherri está aquí troleando, porque, bueno... Que troleando? O que estás facendo? Estás facendo troll, pero troll que vamos ter que banearte. Que es eso? Facer así, clac. Por qué? Que he hecho yo? Estás enchendo aí o chat de cousas, non? Es que tengo hambre. Vale, ese hambre sin H doime un poquinho no corazón. ¿No? Porque ten hambre... Pois é en galego, xa non tiña H, tiña F. Teño fame, pon aí, teño fame. Non, a 6:30 cortamos. Xa son 2 horas, chega e sobra. Que yo también quiero jugar a algo. Puskis marcou aí, acertou o país. Claro, dinche aquí, tes fame de Doritos? Porque estás poñendo Doritos todo o tempo. Xa estás asente, xa estás enchendo de Doritos. Tes fame de Doritos, sí? Pregúntache por aí. Sorse Paz sabe o sitio que é. Bueno, Sorse Paz, esto de Campos... Benvido, Guío Rodre. Benvido a esta, ou benvida a esta canle. Estamos xogando un mapa en ChatGuessr, un mapa de estadios europeos de fútbol, estadios de fútbol de toda Europa. Si queres intentalo, Mira que he hecho. Fútbol Stadia, European Football Stadia. Puse una respuesta. Tes, respondeu. Aquí, Porque tengo miedo. eso sí, trolea no chat, pero educado respondendo. Mira aí, lea aí o que che están dicindo. Están che dando uns bons consellos. Pues Vos tanta conse- fame antes. Non preferes unas frutinhas. Certo. Os Doritos non é a cousa mellor para merendar, Unos doritos. Home, Doritos, merenda non é unha merenda. Sí, no es. Pero Bueno, las galletas de ahí sí. Vou pechar, non sei se a persoa que entrou agora, Gio Rodre, se quere, se non para a seguinte, vale, pecho. Hola, como se fai no clic no mapa? Non me días a seleccionar. Tes o enlace? No enlace o que tens que facer é marcas no mapa, en calquera sitio, no momento que ti marcas co rato, xa se che queda no portapapéis, digamos, pegado o enlace. Ves aquí o chat, seleccionas aí, marcas, pegas, e o compartes e xa o bot xa o recibe. Entón tens que facer clic no sitio. Donde lo he puesto yo. Cando vexas que no sitio marcas e o marcar, xa automáticamente queda pegado o que son as coordenadas tal como está esa mensaxe sin facer nada. Ves o chat e aí no chat botón dereito do rato como sempre, pegar, aí estamos, perfecto, moi ben. E agora aparecerache aí apareceu aí tamén para os novos onde pon strict, se pon aí quere dicir que o país está acertado. Cando está a conta de países acertados. Non? Sorse Paz leva 8 seguidos acertados, Puskis 3, e Gio tamén acertou o país. Acertaches o país, quedaches aí un poquinho máis longe, pero acertaches o país. Vale, vou pechar eu non me acordo ben onde é, non sei se... Claro, en francés, estou pensando se pode ser Bélxica, non me acordo moi ben de se pode ser Bélxica por aquí, Malinas ou por este lado. Pode ser por aquí, pero tampouco estou... É o campo do Amiens, o estadio de Amiens, que eu creo que non sei se xogou ou xoga na segunda división francesa, ou se xogou a ver na primeira. É la Licorne, estadio do Amiens. Marcastes en Francia, claro, eu fallei porque marquei Bélxica, marcastes Sorse Paz que marcou moi cerquiña, Puskis quedou aí cerca tamén en Dieppe, e Guío que foi a Rennes. Moi ben. E Diogo que non marco en el cielo. O de Turquía non me deu por bo. Perdíme aí un poquinho. Seguinte estadio. Bueno, claro, ten razón 3 porque marcaches, claro, aí foi un fallo, trabocouse, foi un despiste. Seguinte estadio, aquí tamén, así que temos pistas aquí. Seguinte estadio, temos aí nome, escudo, idioma. Este estadio, bandeiras por aquí tamén, temos aí bandeira.
máis pistas, pero bueno, as pistas que nos van dar seguramente o que é o entorno do estadio, pois é un poquinho redundancia. Por aquí hai tendas. Bueno, vale para saber un poquinho que é unha ubicación urbana, un lugar onde bastantes ruas bastante longas. Aí letreiro, non pongan orama, será panorama, será algo así. E aquí temos tamén unha furgoneta. Bueno, creo que a mellor pista de todas, sin embargo, está aquí no letreiro do campo. Como yo ya sé o que es, estoy poniendo pistas. Pero estou pensando aquí se este estadio non xogou o Celta tamén. Neste, creo que sí. Creo que neste campo tamén xogou o Celta partido. Xogou o Celta, non? Estaba pensando agora, sí, xogou o Celta tamén. Unha eliminatoria, non? Tamén fai bastante tempo. Así que coincide, neste caso, este estadio coincide. Tamén no outro mapa tamén o teño que ter seguro. No mapa dos estadios onde xogou o Celta. Se queres marcar aí, probar. Aris FC. Que cidade xoga. Atopar a cidade, despois atopar o lugar, sai máis complicado. Moi ben, marcou Puskis, e Io tamén marcaron. Pecho eu, se non me confundo, Aris de Salónica. Salónica, que está por aquí, Tesaloniki. O campo do Aris, pois está dentro da cidade, pois unha avenida así grande, Ataturk Museum, Aris. Non me acordo ben. Bueno, vou marcar por aquí, unha destas. Iso me quedou moi longe. Era aquí, máis ao sur, o estadio do Aris de Salónica, e aquí neste Karilao Stadium, Kleantis Vikelidis. O estadio Kleantis Vikelidis. Chegou aí o Celta, tamén partido da Copa da UEFA. E eu marquei aquí, Puskis tamén acertou aí o sitio, e Io tamén foi a Grecia, bastante cerca tamén de Salónica, aquí cerca de Caterini. Ari, mas ya tengo Lendakari. Ostras, o de Ari. Aris López Garay, Aris López Garay. Que xogador. Daquelas temporadas. Era un bo xogador, aquel Aris López Garay. Moi ben. Vale, seguinte estadio. Seguinte estadio europeo. Terceiro estadio. A ver que temos por aquí. Temos aquí uns focos, as torretas, poucos focos. Creo que é moita torreta para tan pouco foco, Que temos por aquí? Escapar Stora resultat Tilsamans. Vi escapar Stora resultat Tilsamans sección A, B. Aí ves un pouco parte do campo, do terreo de xogo. Aquí a arena debe ser. A ver se por aquí temos algunha pista mellor. Coche Volvo, matrícula coa cousa azul, letrero de parking. Imos ver por aquí se temos algunha pista máis deste lado. Rocas, sí. Sí, aquí hai moitas rochas. Sí, yo puedo atraparlas en menos de 5 segundos. Eso é verdade, pero mellor non fagas. Por qué? Ahora tens que descubrir a que sitio tens que ir para facelo, porque desde aquí non creo que chegues. Tampouco se ve aquí o letreiro este. Bueno, hai cousas, pero realmente algo así en concreto non. Puskis xa marcou. Quedaches aí lonxe, esta vez. Non adiviñaches o país. Porque, bueno, pode ser algún país cercano que tamén teña linguas parecidas. Por a primeira impresión. Eu creo que a veces con isto é o mellor. A lingua non se parece en nada. Bueno. Dio sí que acertou o país.
acertou o país e quedou máis cerca, claro. E Sorsepaz se quere probar que campo pode ser este, en que cidade, bueno, primeiro en que país e depois que cidade. Yo me sé el país. Sabes o país? Pois Sí, dalle pero aí. Non o queres dicir, non o digas, non se pode dicir. no lo voy a decir ni yo. Es que ya no juego más. Bueno, xa xogarás outra cousa, de que ises tanto. Sorsepaz marcou, acertou o país e quedou 3 kilómetros máis cerca que Gio. Imos ver onde marcastes. Bueno, eu creo que penso que é Suecia. Suecia pode ser Suecia Norrköping ou por aquí, non sei. Vou marcar por aquí. Suecia, claro, é aquí Es Gothenburg. porque é un campo Bravida Arena, é dicir, en Gothenburg como que debe haber dous campos, non? Hai o campo máis importante, que é o Ullevi, pero hai aquí outro equipo neste estadio de aquí. Bravida Arena, non me acordo moi ben, non sei moi ben que equipo xoga aí, pero é como, debe ser como o segundo equipo de Gothenburg, ou así, unha cidade grande. Difícil este, Este tamén foi difícil. Imos ver o seguinte. Seguinte, cuarto, penúltimo. Que campo máis raro, Pero aquí temos un mural ben bonito tamén, e unha pista moi boa. Escudo, mira que escudo tan chulo, Escudo, nome do estadio, non? Bienvenue au Stade du non sei como se di isto, Hainaut. O Hainaut. Ten unha forma curiosa. Podo dar un 360, pero creo que non fai falta moito 360. Aparte aquí vese borroso. Eu creo que esta é a pista. Agora localizar este estadio onde está. O do Valencia, pode ser. O do Valencia, non sei, o campo do Valencia estaban facendo un campo novo, non sei que pasou aí con esa historia dese estadio que iban a facer e que quedou aí parado. Non sei moi ben se teñen aí proxecto de estadio ou se van facer como o Celta. Como o Celta de Abel Caballero. Uy, ya me sé un juego para hacer después de Twitch. Despois de Twitch, son as 6:30, facemos aí parada técnica. Non querías merendar? Ya se me fue un poco la... Foi ver aí a cosa e se merendou. Pasou de sempre en Valencia, que levaron a pasta. Pero creo que o estadio está bastante avanzado, medio feito. Pero levaron os cartos e quedou aí o pufo dun estadio novo, non? Creo que iba a ser o novo Mestalla ou algo así. A estrutura está feita, claro. A mí soame de ter visto unha foto do campo, pero está bastante avanzado, sí. E debeu quedar parados xa fai bastante tamén tempo. Puskis aí 2 kilómetros, Dio acertou o país, quedou un poquinho máis lonxe. Sorsepaz tamén marcou, Sorsepaz atopou o sitio exacto. Repolete, se queres tamén participar podes, por suposto. Pechamos, queda despois un estadio máis. Pechamos, a Repolete queres probar na seguinte? Fenomenal. Valencians, pero non me acordo onde está Valencians. A mí some por aquí, pero Valencians. Vou marcar aquí, pero non me acordo, non me dou conta moito onde é Valencians, onde é este estadio. Amigo, é aquí na fronteira, é aquí o Valencians. Ten un estadio curioso, a verdade, o Valencians. Só se atopou aquí o estadio, Hainaut estadio. Puskis foi tamén a cidade un poquinho máis alá. E Dio probou aquí máis próximo a París. E o meu quedei máis longe, me acordaba do sitio. Último estadio. O estadio parece un estadio bastante grande. A ver se temos aquí algunha pista, sector. Parece que pon
letras das portas, aí hai un escudo, por aí, un campo bastante grande. A ver se temos pistas próximas. Andrea Berg. Athletic, non sei que. Athletic non sei canto. Ostbahn. E o que temos? É un estadio... Ten que ser un estadio importante, polo tamaño. Mítico estadio... bueno, claro, non me daba conta. Digo, xa estaba pensando nese, pero a primeira sensación era ese, a primeira impresión. Pero depois non o identificaba tanto. Claro. Mítico estadio. Pois sí, ahora sí que... Claro. Dime que estadio. É un estadio moi importante. Que me gusta que se repita aquí todo lo que hago. Como poner la mano. Xa. Mira, se repite. Moi ben. Por eso me gusta. Así que voy a estar así un rato. Primeiro empezou cos Doritos e agora xa se olvidou dos Doritos e quere outra cousa. Aí Sorse Paz deu unha pista moi boa. Moi boa. No, mítico... Mellor cando ves así dirás, bueno, sí. Ahora que polo tamaño de fora vese que é grande. Quedastes un poquinho máis lonxe, non acertastes país. Eso, yo non acerté Tampouco, bueno, que Guandecherre xa non intentou. Ben, imos marcar, pechar, digo, e marco eu. A impresión que tiña ao principio é o Prater de Viena. O estadio do Prater que está Leopoldstadt. Non me acordo ben onde queda o campo, por aquí, non? Este estadio. Erzhapel Stadion. Que ese é o nome oficial do campo é Erzhapel. Prater é a zona, aquí está o parque do Prater. Marcamos por aí, non sei se é deste lado. Aí está o estadio. Primeiro Sorse Paz. Sí, tanto ten. Onde foi a final da Euro 2008. Yo me sé el resultado. Primero Marialevo. Marcastes aí Berlín, Dio marcou en España. Moi ben. Sí, o estadio mítico, para min tamén mítico por outro partido que foi a final da Copa de Europa do 87, cando o Porto gañalle o Bayern de Múnich con aquel gol de Matjer que marca un gol de tacón, un golazo de tacón impresionante. E foi neste estadio, no ano 87, cando o favorito era o Bayern de Múnich. Foi a primeira Copa do Porto. Vale, Sorse Paz quedou de primeiro. Mira, 23.221 puntos. E Puskis quedou de segundo, 17.981. E Dio de terceiro con 15.395. Ahora xogamos algún xogo. Moi ben. Moi ben, somos pouquiños aquí, somos todos, estamos en podio, non? Quitándome a min, sí, estamos todos no podio. E a lo mejor, si hai algunos cuantos, podemos hacer Fall Guys. E outro día facemos Fall Guys. Como que outro día? Outro día facemos Fall Guys, sí. Non. Por que non? Por que non? Mapa de bandeiras non teño, pero bueno, hai mapas por aí de bandeiras. Queres que probemos un mapa de bandeiras? Buscamos, hai un dun rapaz que é de Zaragoza, que se chama Guío, anda a veces por aquí, e hai moita xente que o xoga o de Guío. Podemos buscalos, A mí dase bastante malo das bandeiras, verdade? As típicas cousas, como que non teño moita memoria de buscar... Hai este. Mira, este é o de Guío, que este. Imos probar este. Probamos con este, se vos parece. Mapa de bandeiras. No, vi aquí, no. No, pois veña, sí, temos boa idea. Pois que este vai unha boa idea. Perfecto. Marcamos aí. Mapa de bandeiras. É dicir,
ten que haber bandeira que nos axude a identificar. Normalmente creo que é a capital dos sitios. Estados Unidos parece, pero hai máis bandeiras. Isto, Estados Unidos, non sei se será Estados Unidos, Bueno, a pista que imos atopar é a bandeira, claro. Non sei que bandeira é esta de aquí. Esta é a bandeira da OTAN, esta. Bandeira da OTAN, creo, non? Clarísimo, sí. Ostras, pois é, nin idea. Clarísimo. Pois nin idea, nin idea onde pode ser isto. Yo creo que ya lo tengo. Podes marcar no mapa, non sei por que non podes. Sí, ya marqué. Marcaches? Ah, vale. Mira, ya está puesto. Ollo, que Bondicherry acertou o país. Isto... Es que es Estados Pero Unidos. quedaches por dante de Sorse Paz, Wow. Puskis que lavou, porque Puskis é un experto en bandeiras. Pero é curioso, claro, a ver como se explica isto. Terán que ter unha razón. É dicir, porque pon o país e acertades o país, pero quedades a 10.000 kilómetros do país. Non? É dicir, Bondicherry aí quedou aí, Puskis acertaches, Gio tamén acertamos país a 200 kilómetros. Jolín, esos son pistas, claro. Pistas para min. Será... Ten unha resposta pacífica. Vale. Moi ben. Ten que ser unha illa do Pacífico, non? Que pertenza a Estados Unidos. Supoño que será por aquí. Illas do Pacífico, aparte de... Será Guam. Guam. Vou marcar Guam porque o que sei, tampouco coñezo moito máis. Vou marcar aquí Guam. Barrigada, Mira, hai barrigada. En vez de barricada, Merizo. Temos Merizo. O Toto Merizo. Santa Rita, Piti, de Dedo, Gigo, Adacao. Isto ten uns nomes bastante curiosos. Como outro día Almería, que tiña... Aquí é as Marianas, as Illas Marianas do Norte. Clarísimo, dice o Puskis, clarísimo. Foste sacar aos Estados Unidos, o continente, e Yo fui tamén... a Estados Unidos. Pois acertaches país. Guam foi española. Es una isla de Japón. Non, pero mira, non é de Japón, é de Estados Unidos. Pertence aos Estados Unidos. Eso es increíble. Increíble, Estúpido. Pode ser. Y mira, cuando Seguinte. Puskiseta puso toma, yo mira qué caritas puse. Onde está aquí a bandeira? A bandeira, que será esta de aquí? Bandeira Begagen Bank Alemania. Aquí a bandeiras aquí deste lado. Alemania di aquí Bondicherry, Bueno, bandeira aquí esta. Bandeira. Aí non se aprecia moito o nome. Aquí hai unha manifestación ou algo, unha festa, unha procesión. Adi Sint Bank, Meskel Flower Branch. Pues nada, marcamos a bandeira aquí, deixámoslo aí posto. Bandeira. Esta bandeira non a coñezo, a verdade que non. Teño nin idea. Puskis marcou 2 kilómetros. Ollo, por certo, que as Marianas queren se meter na Federación Asiática de Fútbol. Hai canteira. Queren facer... É dicir, no momento non están federados, non participan na clasificación. Pásalle como a Kosovo, que tampouco participa. Es Islandia. ¿Pero por qué lo dices Ronaldo? Porque se o puseches de aí. Que era una broma, era solo para que se confundiesen. Está... Pues si yo quedé tercero en esta ronda. Aí vemos a intención. Está troleando, Islandia está puesto aquí para que poñades Islandia. A ver se vos levades... Es que es Islandia. Ten toda a pinta,
Ten toda a pinta... Sí, porque yo puse Japón. Pero ti que lle ves que pode ser Islandia? A ver, por que aprecias que pode ser Islandia? Por la bandera, que me conozco todas las banderas. Moi ben, Islandia. Vale, un momento, me voy a buscar mi mapa. Ese sol é moi de Islandia, eso é moi de Islandia. Ten toda a pinta, decir, a forma de a xente, tanta xente xunta nun sitio, ten pinta de ser Islandia, sí. Pues sí. Es que lo es. É Islandia. Reykjavik pode ser? Ou non é na capital? Ah. Si no me creéis, venga. Nin idea. Bueno, vou pechar, non sei se Sorse Paz quere probar. Se quere intentalo. Si, eu non sei islandés, pero te caes aí, pon que é Reykjavik. Pode ser Reykjavik. Pode que poña, está borroso, pero pode ser Reykjavik. Ten que ser Reykjavik. Vale, Sorse tamén marcou. Pecho e marco, non? Eu non teño nin idea onde pode ser. Estas cores son moi de África, non? Ahora, que país de África? Vin antes aí o de Addis, pode ser por aquí Djibouti ou por aquí. Vou marcar aquí Djibouti, non sei se Djibouti. Era Addis Abeba, claro, Addis Abeba. Claro, que tontería, claro. Addis Abeba, Etiopía. Claro, por eso de Addis. Pensei, pero non o marquei aí. Moi ben, entón Dio e Puskis acertaron a cidade e o país, claro. Eu marquei aí en Djibouti, que é bastante cerca. E aquí Monicherry foi a Australia e Sorse Paz foi a Burma, antiga Birmania. Estoy cerca de él. Vale, seguinte. Aí está a bandeira. Bandeira. Bueno, esta sí que creo que sei que a coñezo. Polsek Matraman. Bueno, e aí hai pistas a faltarín bandeira. Polisi. Polisi. Indari Kerumuna Masa Yangan Lupa Pakai Masker. Non sei se hai unha pista máis da cidade. Aquí, pon. Lintas Baba Matraman. Matraman. Kiruran Palmerian. Vale. Aí temos o No consigo enseñarlo. o sitio. He cambiado Mónaco. Bachaste coseira. Sí, certo. Non sei cantos levaba seguidas, pero bueno, claro. Nos campos galegos era fácil. Moi ben, esta está claro que Puskis tamén domina aí no GeoGuessr, xa ten tamén un perfil completo de países controla. Sorse Paz tamén acertou aí, marcou o país. O que pasa é que queda un lonxe porque é un país moi grande, claro, con moita extensión. Allí o pasoulle parecido tamén. É un país grande. A ver, ¿cuántos somos? Somos 7. Esta non é das máis chungas, non, esta non é, a verdade que esta non é das máis chungas, pero o país acertalo, non? O que eu non sei, a verdade é que estou agora pensando, non sei se sempre a ubicación é na capital ou non. Non sei, non teño claro se é na capital a ubicación de cada país neste mapa. Bueno, pecho e marco. Neste caso, se Indonesia, se Yakarta, vou dar Yakarta. Si coincide en Yakarta, debe ser que a ubicación está na capital, pero non estou seguro. Sí, eu penso que pode ser así, pode ser que sempre sexa na capital. Joda. Yakarta, fostes a... Pero mira yo dónde... Bueno, claro, Pondicherry sumaches bastantes puntos porque Australia ainda está cerca. E aquí tamén Indonesia, tamén Makassar, aquí, Rio, e tamén esta zona de Sulawesi, marcou Sorse Paz. No, pero... Pero todos en Indonesia. Todos menos yo. Seguinte, pensei que se googleaba isto. Isto é unha fotosfera. E aquí bandeiras... Pasa que as bandeiras aquí vense un poquinho regular, As bandeiras aquí que temos nestas vense un pouco regular. Non sei se hai outras bandeiras que se ven mellor. Bastante borrosa a foto. Árbol de Nadal. A
A ver como de alto es. Dios mío. E as bandeiras están aquí. Que bandeiras son estas? Que bandeiras serán estas? Pero parece laranxa, non? Parece esa franxa laranxa, non amarela, non? Non me dou conta de... Estou pensando onde pode ser. Puskis aquí quedou un poquinho máis lonxe, 195. Sí, parece tamén Repolete, sí. Pode ser. Gio quedou... prácticamente debes estar marcando no mesmo sitio. Debe estar marcando no mesmo sitio. Non se ve moi ben, a que non? Bueno, aquí hai outra bandeira, pero ves igual de mal, 1900 non sei canto, 2013. Cherry. Porque é que debe haber algún troleo, Policía, sí. Creo, este Guío, non o Guío que temos aquí, Guío, o que fixo o mapa, ten un pouco este estilo tamén de buscar trolear con algunha imaxe que ven unha bandeira e tal, etc. No encuentro Guío. Pode que nos caera o troll. Guío, ¿qué es Guío? Es decir, no medio no mapa hai algunhas troleadas. Así que sí, @policía e @ Sí, no, é que non creo, non sei se é por zonas en conflito, simplemente, pois eso, a bandeira que non coincide co país no que xa está. Vale, só se tamén marcou e eu vou marcar. Pareceme como de Azerbaiyán ou por aí, ou Moldavia ou estas. Eu marcaría Azerbaiyán, Armenia, non? Por esta zona son a mí. Yerevan vou marcar, pero non estou seguro se é aí. Era Yerevan. Non, era Yerevan. Neste caso non coincide ningún dos dous sitios. Por iso non é capital. Aquí é Azerbaiyán. Pero a bandeira non era de Azerbaiyán, non? A bandeira aquí, non sei que explicación ten. A zona en conflito, é por iso. É unha zona en conflito. Jolín, isto das zonas en conflito. A bandeira é Armenia, non? A bandeira é Armenia. É un sitio... Ostras. Isto é para fastidiar aquí o Streak. Que como río que ser? Relativamente hai nada foi. É dicir, é un sitio de Azerbaiyán, pero a bandeira é Armenia. Está aí nesa fronteira. Por eso estábamos todos aí bastante cerca. Moi ben, seguinte, última rolda desta partida. Jelsin Savings Bank. Vale, e a bandeira está aquí. Bandeira aí. Creo que a pista sería esta. Aquí creo que non hai moitas dúbidas, parece a min, non? Nesta quinta. A ver se atopades. Se queres, dou... A mí neste caso incluso podes acertar a rúa. A rúa ou lugar. Vale, marcastes aí, ben. Moi ben. Perfecto. Vale, pecho aquí. Jersey, que esto está entre Francia e o Reino Unido, por aquí, non? Non sei se está por aquí ou unha illa destas. Jersey, esta de aquí. Jersey, bueno, e agora de Jersey, pois non sei que parte debe ser. Será aquí? Unha destas rúas. Por aquí. Aí, este sitio aquí. Vale, bueno, todos aí, Puskis, Guío, eu... E Sorsepaz tamén. Imos ver o resumo aquí final, aquí, a suma de todos os puntos. Puskis, que foi aquí o gran experto das bandeiras, 24.166, e pois aquí deu con 21.340, Gio 19.000,
Sorsepaz 6000 e Wondicherry tamén coa bandeira de Alemanha, que ten esta cousa de poñer sempre a bandeira de Alemanha. Por que Wondicherry? A ver, por que Alemanha? Porque me gusta ese país. Gústache o país Alemanha? Me gusta Alemania, por eso... Sí, gusta Alemanha, Non sei Sí, moi... estaba yo pensando ya ponerlo en... Bueno, ya sabes. Non sei. Oh, el de España. Quería ponerlo. Preguntan aquí, que opina Wondicherry da retirada de Angela Merkel? Que opinas de que se retira Angela Merkel despois de tantos anos? Non sei, creo que lle vai preocupar máis cando se retire Lewandowski. Aí tamén, a Puski tamén lle gusta Alemanha, pero é unha Alemanha que ten ese escudo que se ve aí. Mira, ten aí un escudo chulísimo. Sí. Bueno, Alemanha da Angela Merkel, ¿no? Por certo. A ver, voy a buscar eso. A ver. No lo tengo. Non o temos, que Puskis é unha caixa de sorpresas. Pode sacar así, mira, de repente saca aí un emoji que é precisamente ese escudo. Pero Ten yo esta no lo cousa, tengo. esta cousa. Ese soy yo. Mira. Peligro. Mira, papi, lo que he puesto. Mira el chat un momento. O chat, sí, miro o chat. Mira. Peligro, puñetazo. Sprachen, non Sprechen. Ostras, eso. San Marino tamén, aquí hai puñetazos, hai de todo. ¿Sabes por qué pongo eso? Vou a poñer aquí a Wondicherry, que ten que saber un pouco de historia do fútbol. A ver. Historia do fútbol. Fútbol. Berlín 2015, non, isto non é 2015. Precisamente falábamos antes do Prater. Mira que gol. Vas ver aí Wondicherry. A ver se neste vídeo podemos ver. A ver, este chámase Juari, creo, que tamén meteu outro gol. Se la pasó ahí. Claro, que pasa aquí, Wondicherry? Que pasa aquí? O centro, en vez de ir por adiante, vai cara atrás. Entón, quédalle pola parte de atrás este dianteiro. Entón, ten que facer algo aí, improvisar de repente, a xogada, como queda de costas a portería, foi así. Tenía que ser así. Que tiña que ser así. Foi un auténtico golazo, verdade que foi un gran golazo. Moi ben, Puskis, vémonos noutra ocasión, de acordo? Que te vaya todo moi ben. Eu tamén vou pechar, que son as 6:30, as 6:30 pechamos No, sempre. quiero hacer yo un juego. Hacer juego Twitch. No, pero Twitch cortámoslo, que facemos 2 horas, que xa bastante... Ímolo deixar aquí. O próximo xoves, día 16, San Cibrao. O San Cibrán. A menos jugamos en Twitch. Por fin. Imos merendar uns doritos. Eso. Por fin, papi, te las obliga. Porto Valle, pois en aí. Vémonos, Dío. Ata outra. Os xoves, andamos por aquí normalmente os xoves de 4:30 a 6:30. Eso xa como horario fixo. Así que encantado de que vinieras por aquí xogar, pasar un pouco aquí un tempo de charla e de xogo. Ímolo tamén deixar, así que deixámolo neste momento. Non sei se por aí... Bueno, que teño aquí para facer raid, que é un pouco complicado. ¿Qué es raid? Porque teño aquí feito isto. Quería facerle raid a alguén, pero non teño... Teño que mirar ben o da raid. Pero non o teño aquí configurado nisto. Teño que ir o... Vai un pouco lioso. No outro próximo día facemos de raid a quen estea en directo. Así que deixámolo aquí. E vémonos na seguinte. Que vos vai a todos moi ben. Despídete aí, Wondicherry. Pero non foi así. Vale, perfecto, moi ben. Despedida fantástica. Moi ben, fenomenal.